unha vez máis aquí ca veciñanza de Valdeorras, cos da área de Valdeorras, reivindicando este hospital que queren convertir, o Partido Popular que quere convertir nun mero centro de saúde. Xa leva intentando moitos anos e gracias á veciñanza que sempre estuvo aí defendendo, pois non se conseguiu. Agora, dende logo, o mellor que pode facer a veciñanza e o mellor que podemos facer é que hai o día 18 unhas eleccións, hai unha posibilidade de cambiar este goberno do Partido Popular que o único que fai é maltratar a sanidade pública, a sanidade que é unha das bases máis importantes que pode ter a nosa sociedade e que non a quere eliminar e privatizar desde un punto de vista no que teñamos que perder unha das nosas bases fundamentais. Entón, pois, dende logo, dende o BNG, estamos tratando de loitar contra isto, pero, dende logo, no noso programa, a nosa Ourense Vivo para estas eleccións, levamos un plan de rescate da sanidade pública, pero concretamente de Ourense, con novas especialidades para o noso hospital, un hospital de referencia para toda a comarca, como acabo de dicir, e tamén de rescate da primaria, que tamén, dende logo, aquí temos o exemplo do centro de saúde da Rúa que non se dá posto en funcionamento e máis actuacións que son moi necesarias para toda a nosa provincia, que é a última no escalafón de todo o país. Entón, dende logo, ca nosa presidenta, ca nosa candidata Ana Pontón, que coñece ben toda a problemática da nosa sanidade, dos nosos servicios públicos, pretendemos que a partir do 18 podamos solucionar.